O Concello de Lousame e a Universidade de Santiago van poñer en marcha unha nova edición de Amigos do Coñecemento e Experiencia, un proxecto de democratización do coñecemento, un programa gratuito de formación universitaria dirixida á veciñanza maior de 50 anos. Esta iniciativa, froito dun convenio asinado entre ambas institucións, forma parte do Programa Universitario de Maiores cuarto ciclo e inclúe 3 seminarios teóricos, un obradoiro práctico, unha saída e unha sesión práctica que terán lugar o 1 e 8 de xuño de 4:30 a 6. A matrícula é gratuita e pode formalizarse na Casa de Cultura de Lousame ou chamando o 981 82 5780 de 10 a 2. O seminario que dará o pistoletazo de saída a este novo programa terá lugar o 1 de xuño. Denomínase Escribir a nosa historia, obxectos, soportes e instrumentos de escritura. A sesión estará dirixida polo investigador e profesor da Facultade de Xeografía e Historia. Colaboradora do Programa Universitario para Maiores do cuarto ciclo, Anso Rodríguez, que tamén impartirá o día 2 o obradoiro práctico de análise de materiais arqueolóxicos e documentais no mesmo horario. Os días 3 e 4 de xuño, Nerea Varela, colaboradora do Programa Universitario para Maiores cuarto ciclo da Universidade de Santiago, impartirá o seminario Simboloxía das Cores e posteriormente ao día seguinte dirixirá un percorrido a pé polos arredores para analizar o significado das cores. Finalmente, o profesor do Programa Universitario para Maiores e investigador da Universidade de Santiago, Álvaro Dosil, será o responsable do seminario Cine como Linguaxe e da posterior sesión práctica nos días 7 e 8 de xuño. Camiños de Coñecemento e Experiencia é un programa organizado pola Vicerretoría de Titulacións da Universidade de Santiago e o Concello de Lousame, que ademais conta coa colaboración da Consellería de Política Social, a Deputación Provincial da Coruña e o Banco Santander.